Bueno, estamos aquí no bar do Rincón de Santos. Esta é a tapa que vamos a poñer, que é un medallón de solomillo con salsa de calabaza. Entón, temos aquí a peza, que é un rabo de boi. Primeiro sacamos o excedente de grasa que ten. Cortámoslo, entroceámoslo e ali botamos sal. Sofríese con un pouco de aceite e retírase. En ese mesmo aceite botamos o puerro, a cebola e a zanahoria. Unha vez que está ben pochado, pois añadimos outra vez a carne e añadimos o viño tinto da Ribeira Sacra e agua. Bueno, isto vai cocendo moi lentamente, tarda sobre unhas 3-4 horas, é o que ven tardando en cocer. Unha vez que está cocido, retirámoslo e sacamos a carne do oso e damos a forma do medallón. E por outra parte temos a salsa de calabaza, que leva calabaza, que vai pochada nun pouco de aceite, e añádese un pouco de nata e caldo de carne. Isto, unha vez que está cocido, pois triturámoslo. Entón sería o acompañamento do medallón de boi. E bueno, pois nada, espero que lle guste a todo o mundo. Este é unha tapa que vai moi ben con un viño da Ribeira Sacra, con calquera dos viños. E nada, pois espero que a xente se acerque aquí a probala e que lles guste.